incide nos momentos. Notábase mal, notábase mal, que non decimos moitos médicos, mira que se deben estar tendo unha alimentación, se está indo demasiado ben, notábase. E os médicos non nada, que era cando de medicación, iso foi o día de primeiro, que se debe que era cierto, que era pouquísima xente. Aquí había poucos psiquiatras, somos darche cita cada 3 ou 4 meses, 10 minutos que estás aí con eles, sabes? O sea que non, igual que 10 minutos non és capaz de contar todo o que se pasa en ese tempo, entendes? Non. Pero é un sistema da medicación. Se falas de medicación, primeiro que che conte a medicación como vai como tal, e non, a veces, pois, depende do día anterior, te sintes ben ou non. Os días que chegues a mí te sintes ben, outros días, será mellor. Yo, por ejemplo, el primer diagnóstico que tuve a los 23 años fue de esquizofrenia desorganizada y yo no estaba de acuerdo con ese diagnóstico y tuve que pelear a mis padres, tuvimos que hacerle caso a los médicos y te dicen que tienes que tener una medicación teratón hasta que tuve que quitar una medicación, quitar todo. Tuve otra recaída a los 25 y nada, ya me puse terca que no podía ser esa medicación que no, y cambié de psiquiatra y le conté todo lo que me pasaba, lo que había, y desde ahí pues como, o sea, me diagnosticaron bipolar. O que me diagnosticou o meu psiquiatra é un psiquiatra que bueno, está no hospital justamente pasando que barreiras, non? Bueno, expliquei o meu caso, fui yo contando o que me acontecía e todo iso, e claro, no principio el diagnosticoume TOC, pero, bueno, non exactamente TOC, era algo... O TOC é o trastorno obsesivo compulsivo, pero, claro, en mimo tras outras cosas que pasa todo o organismo, non? Que tendes a engordar demasiado, tens sempre apetito, ansia de comer, se sempre estás algo ansioso, se tens algún vicio, por exemplo, fumar ou así, pois falo máis a menudo como unha persona normal, para liberar esa ansiedade que ten, porque efectivamente a medicación toma la ansiedade e tal, pero non che quitan toda a ansiedade, non hai de todo. As veces pouco agotado, pero dime conta que a minha familia apoiábame e os meus amigos confiar en alguén que me dera forzas, que realmente era o meu irmán. O meu irmán apoioume bastante, pouco a pouco fui saindo do que tiña na mente, que tiña unha especie de caos aí. Te leva esta enfermedade que te o aislamiento social, pois é un factor que chegas a sentir, sabes? O repetitivismo, o sea, que a enfermedade o que faz é cerrarte nas túas ideas, desconfías de moitas cousas que non deberías desconfiarse por un motivo, entón, actualmente vas encerrado nela e pensar que estabas sempre pensando no teu, cando todas as cousas, pois estás moi aislado un pouco do que é toda a sociedade. Como ves a gente que no se atreve a decir lo que piensa sobre nuestra enfermedad? Es que tú antes, a mí a veces me tienen dicho, es que tú antes no eras así, pues lo siento mucho, pero ahora soy así, ¿qué quieres? No, hay gente que te mira de distintas formas. Bueno, pues yo sé por qué no entienden. No entienden que una persona pueda, no sé cómo explicarte, una persona pueda sentirse como nos sentimos. Yo conmigo mismo no me siento bien. Lo que no entiendo es por qué las demás personas no suelen entendernos cuando decimos que tenemos, como yo, que escucho voces. Es miedo a lo desconocido. ¿Vos percibes algo? Sí, claro.
persoas que non teñen a capacidade de saber, bueno, unha persoa se está, unha persoa que está ben ou mal, ás veces nos mesmos temos ese medo de rexeitamento de persoas, do que é a comunidade de persoas nesta sociedade, pero claro, el cuerpo no te responde, lo llevo agora mesmo. porque nosotros tomamos la medicación somos más ángeles, y que la medicación estamos, por lo menos hasta que se encuentre la que corresponde aquí. Yo con la medicación que estoy tomando ahora, yo me fumaba 2 cajetillas diarias y así me está haciendo. Dáballe moitas voltas no cerebro, tiña máis obsesións, entón dun día para outro non teme extraño. Porque te faz situacións imaginarias que non proceden da realidade, non? Entón, por eso yo creo que é unha situación de medo, pues non la hai. O sea, que obviamente che son esas pasadas que Siempre estás respondiendo en lo útil, ¿no? sí, la línea, ¿sabes? La línea, lo que pasa haciendo una línea, que con esa línea ya estás pensando. Si me entra un ataque de pánico o así, pues todo el mundo te da miedo y tu propia forma de expresar tu lenguaje corporal y todo, pues da miedo también. Pero cuando estamos controlados, así entre comillas, por una medicación, por unos tratamientos, por unas terapias y tal, pues no tendrían por qué reaccionar de una forma. Estamos intentando llevar la vida lo más. E dicir, notábame que tiña un rebumbio na mente de voces, tiña a sensación de que alguén me falaba, pero eran moitísimas voces de todos os lados. Un problema que tuve fue que, claro, adaptarme a la medicación. Yo al principio me costaba, pero no me sentía mal. Tiña tanta ilusión por vir a esta cidade, tanta, pero agora teño medo. Tanta xente movéndose aí fora. Noto o rular dos coches, as pegadas dos seus zapatos e as malotas viradoas. Corren, todos corren, pasan. Hai tristeza na rúa, hai soidade. Podes chorar, podes olear no medio da praza, ninguén reparará en ti. No teu primer corrido, que che deixa un rinsel de babas verdes, nas tuas medias rotas. Podes ser puta e ensinar as tetas ao sol do mediodía, e os ligueiros de encaixe e os pelos da pube. Podes ser yonki e deixar que o teu cráneo vea contra o recanto de mármore nunha fodida entidade bancaria. Que o teu cabelo se acaben choupando cos ouriños da noite. Podes estar tola e camiñar cos brazos en aspa, mentre os teus ollos e a tua boca acenan desmedidos. Podes facer todo isto. Ninguén se achegará para consolarte, para curarte, para erguerte, para taparte, para limpiarte, para calmarte. Ninguén escoita. Todo o mundo está só, ollando con medo as sombras que se moven e amarrado ás súas carteiras. Esta é unha liberdade triste, é unha enerxía estéril. Estou no centro da festa, e aquí, xusto aquí, ninguén baila. Texto escrito en lila sobre os espazos baneiros de varios folletos publicitarios de entidade bancaria la Caixa de Pensións. Os carreteres gráficos se miran marcadamente así. Estrategia colaboracionista. Amplo sorriso. Voz 12, as malditas arpías coas súas copias en pico e as súas hojas duras. Importante a ollada, ni moi baixa ni moi longa. Consello práctico. Intentar non ouvir as súas palabras, intentar non ver os seus acenos, borralas coa forza do pensamento. Paseos electrónicos. Cómprate reloxo. Activar a alarma. Cada hora e media sair do meu cuarto. Camiñar polo corredor. Pasos nin rápidos nin lentos. Dirixir falar. Achegarse aos pacientes menos perigosos. A Ana que busca desaparecer nas paredes.
E a mí gustaríame tanto ser como Xesús, curar coas mans e ser xenerosa e xusta. Ai, ame, Xesús. Véxome coas as tenduradas das miñas as delicadas que se van esgrazando sin derramar sangue. Pura e humilde de corazón, chea de amor os homens e as mulleres. Esas son eu agora, porque veño de foxas moi escuras, porque o sufrimento abriu os meus ollos, alimentou a miña percepción. Eu falo desde máis alá, eu falo desde outro lugar. Boas tardes, moitas grazas por vir aquí a esta presentación en tantos vixentes da novela Dark Butterfly, unha historia dura, triste, abrumadora, para que me quixen rodear de xente que quero e que admiro. Podemos comprobar as dotes artísticas de Begoña Outeiro, que empezou unha especie de cabaret que sobre todo fai presenta preguntas. Logo, démoslle paso a voz de Lucía Ribeiros, unha fantástica mezzosoprano. Máis tarde podemos observar o vídeo grabado grazas á colaboración da Asociación Farelaíña, a Asociación do Concello de Gondomar. Aquí está un representante, Rafael Álvarez, que vai falar en nome da entidade. Moitas grazas a todos vos por axudarnos a comunicar esta experiencia na enfermedade mental. Conto tamén coa miña gran amiga Marta da Costa, unha amiga que é de miña primeira mocidade, como sabedes, gran poeta e membro fulcral deste Instituto de Estudos Liñolanos. Terá unhas palabras sobre o meu libro, como tamén as terá Paz Raña Lama, a irmá de Román Raña, do poeta, que, sobre todo a través das redes sociais, está agora mesmo collendo un protagonismo como unha estupenda, unha fantástica comunicadora e unha lectora moi sutil. Esas velas de paz que desgraciadamente hoxe non pode estar con nós máis seguras con Begoña Outeiro. Tamén contaremos, como xe dixen, con Rafael Álvarez e logo daremos paso a Carlos Léxome e a representación institucional do Concello de Gondomar. Eu apenas quero dicir nada, simplemente expresar que o que quería facer con este libro. Eu con Garbates o que intentaba era trazar unha metáfora da loucura como experiencia, como vivencia e tamén dun punto de vista trascendente. É dicir, intentei dar Butterfly a decantación da dor vivencial. Tive unha irmán que morreu non hai moito aqueixada da enfermidade. A decantación desa dor literaturizada, evidentemente, pasada por o período da lingua literaria, é a que quería expresar, esa dor, comunicar a dor da enfermidade mental, a sensación, os sentimentos, as angustias e as preguntas do enfermo mental. E tamén denunciar a situación de marxinación a que habitualmente a sociedade e tamén o sistema sanitario adoitan relegar a este tipo de enfermos. E tamén quería, con Dark Butterfly, establecer unha metáfora que resaltase algo que brilla, que refuxe na enfermidade mental tamén, que nese territorio devastado brillan tamén as preguntas esenciais, a conciencia dolorosa e extremamente aguda da fragilidade humana. Iso é o que quería comunicar. Deixo agora a voz aos meus compañeros exclusivos. É verdade, Mar. Escribir é esquirse, expoñerse, situarse no centro do escenario e ali ser
vida obxecto de observación, análise, disección. Escribir é abrirse en canal, gravar un coitelo xusto por debaixo da gorxa e cortar sen consideración unha ul, pel, músculo, oso, para deixar a vosa vista os motores que nos impulsan, esas máquinas de tecido vivo que palpitan como un motor de explosión levando oxígeno, combustible ao corpo todo. A que escribe, íspese, rómpese e deixa a vosa vista o pouso de días e días. Leo, suliño, concordo. A arte é a actividade mediante a cal pode reconstruirse o mundo cando o mundo xa desapareceu. Reescribo. A arte é a actividade mediante a cal pode reconstruirse a vida cando a vida desapareceu. E afirmo, eu necesito esta arte, a arte que me transporta a miña propia realidade e abre as portas que eu deixara pechadas. Comprender. A arte me ensina para abrir as feridas. Saber canta pus se agacha baixo as costras, limpadas, cauterizadas, vixiar a súa cicatrización. Tan lento. A que escribe tal vez usou o líquido salino transparente dos seus ollos para limpar as palabras que debían debuxar un itinerario de comprensión, converterse nunha resposta para a que afirmou un día. Algún sentido terá que ter a miña vida, algún sentido. Escoita. Escoitasme? Tivo sentido, ten sentido, que saibas que me preguntei a mí mesma se estou fora ou dentro do acuario, se son un peixe triste nadando entre paredes de cristal que non podo atravesar ou estou fora, vendo como nada me toca, allea a realidade, porque non a percibo no seu conxunto, na súa total complexidade. Tal vez no caos todo ten sentido, porque é certo que o bater desesperado das túas ás, a velaíña, chegou a este momento e puidemos rozar os bordes agudos da dor que transportaches. A miña emoción divídese. Percibo unha destructiva sensación de claustrofobia. Reparo en que a alma está presa nun campo de concentración e por iso elabora unha estrategia de colaboracionista. Quere sobrevivir. Estou inmersa no relato, suliño de novo. Non es libre, como son eu. Pode que, ao contrario do que a xente pensa, sexamos nosos normais, nosos que vivimos arrodeados de seres presos do delirio. É unha cuestión de perspectiva. Perspectiva. En toda a miña emoción sitúase noutra perspectiva. A da muller sentada. A muller que escribe con esa caligrafía ilexible. Desde sempre. E pregúntome. De onde sabe o valor? Cantas batallas venceu contra si mesma? A batalla da memoria. Volver dos olhos atrás. A batalla da escrita, descudando nas palabras, preguntándose por que viñan esas palabras a luz, como as abelaíñas, lendo como se lle fose extraño o que nunca o foi. A batalla de espirse, de abrir a ventá, de deixar sair fora o que está dentro da casa. Son moitas batallas. Compré moito valor. Porque se difícil foi escribir, moito máis difícil é dar a publicación. Porque escribir é espirse. Querería ter dito estas palabras cando a noite for pechada, sentada na escuridade rota por unha súa luz e agardar a que chegasen as abelaíñas. Ver se son claras ou escuras e interpretar as súas mensaxes. Escoitar, asexando o seu voar imparável tas cousas que aínda debeu sentir. Hoxe é difícil explicar as emocións que este libro prendeu en min. Así que só me queda unha palabra para dar lexina. Gracias. Algúnas palabras teñen tal avidez de oxígeno que mesturarse con él acaban imprimindo unha manchea de desexos de interpretar o que esconden os nosos adentros. Quizás sexa unha das poucas formas de vencer o pudor instintivo que define esta fusión e unha vez dominado, xordo nervio que camiña en sentido inverso á farmacia. Deste modo nacen pensamentos e sentimentos que con vehemencia escriben un sí, poucas veces, e berran un non moitas,
que dá medo, simplemente. O resultado ten unha etapa periódica, ambivalencias que proxectan o desgarro no espello, reblandecen os metais máis duros e, por fin, conseguen que a auga estupe en forma de vapor. Que sorte! O rumor das conversas deixa de resoar no cerebro como dinamita. E aí está, Polvoreta, a unha distancia ocular de escasos centímetros. Ela, intentando calzar os zapatos dos outros, gobernar no país onde a enerxía viaxa en todas direccións, onde que sen remedio se precipita a unha soa parada, o pavor reverencial perante a vida. Pero estamos a falar de polvoretas negras, as que prefiren a nocturnidade, que proceden da intimidación da metamorfose nun cambio doloroso en previsión dunha vida adulta breve. Un insecto que algún sabio bautizou con nome de Astaraja octata, ou sexa, relacionada con Rema e con Aves, o rei do inframundo. Polvoreta. E o curioso é que tamén podemos falar do efecto mariposa, que facer un exercicio de usadía, predecindo un soño doce, nada violento, nada casante, que o arapexo da nosa polvoreta en Gondomar desate tormentas en Nova York. Un xogo finito, en fin, un papillón no ar, unha farfalla nera, un papallona, ou chimeteta, ou, por que non, unha marmoseta que se va a crear. Un libro que me axuda a liberar un pensamento. Os recordos bonitos son os máis difíciles de superar. Unha autora fermosa, multiplicada, que invoca ao sol e ao seu brillo. Unha muller que se apropia de min, que me agasalla coa sustancia da linguaxe e me ofrece signos para viaxar ao fondo da intimidade, cara a ese diálogo interior inevitable, esencial, soidade, polvoreta. Bueno, boas tardes. Dende a Asociación Abelaiña, que curiosamente coincidimos moito no nome, quero agradecer a invitación a este acto e a outros actos que nos fixo esta bella escritora, Resina, e queremos, ademais, darlle a enhoraboa por semellante libro e, sobre todo, por partir dunha experiencia persoal dura e ser capaz de plasmala con semellantes palabras nun escrito que creo que está moi ben reflexado, sobre todo a experiencia non só dela, sino de moitísimas persoas que eu coñezo e de moitísimas persoas que descoñezo, pero que neste entorno, nesta zona, en Gondomar, en todo o Valmiñón e en toda Galiza e toda España están padecendo esta enfermidade. Unha enfermidade que les afecta seriamente a todas as súas vidas, tal e como mostraban as persoas que antes sabían e os expresaban, principalmente non só porque, como decía Carmen, non só o que pode pasar a ela, que pode entender ou non entender, sino sobre todo polo aillamento social ao cual están, por falta de entendimento, de información, están suxeitos e o cual lle complica seriamente, pero de un xeito moi serio, o seu cuadro, a súa enfermidade. Realmente, cando as persoas entran pola nosa asociación e entran polos nosos servicios que prestamos, é curioso que con pouco tempo, sin moitas terapias, nin moitos apoios, sino sencillamente con atoparse un sitio onde poder falar, sentirse entendido e onde poder sentirse comprendido da súa situación, só con iso, esa burbulla que nos presentamos nos nosos centros, só con iso as persoas sintense mellor, sintense máis felices e melloran a cotío, no día a día, no seu enfrentamento con unha enfermedade moi seria que só realmente poden saber quen a padece. Creo que o libro, o que teño lido del, así o reflexa e
y creo que, bueno, enhorabuena por enfrentarte a un mundo tabú y que saliera publicado, porque no deja de ser pues un mundo donde nadie quiere entrar, nadie quiere expresar, nadie quiere falar, nadie quiere. Difícil, incluso difícil para a nosa asociación o poder conseguir apoios dentro dos políticos, dentro das... Porque realmente, pues, hoy día non saben realmente o que pasa hasta que o viven. E o viven non só a persoa que está afectada, sino todo o seu entorno, toda a súa familia, que non entende ese cambio de repente. A persoa que vivía normal, que era feliz, que tiña noiva, que tiña traballo, que estudiaba na universidade e podía, pues, se cambiou totalmente, radicalmente a súa vida por unha enfermedade mental. Non quero enrollarme porque xa, os que me coñecen saben que me largo e un pouco quitaré o protagonismo realmente que teño. Gracias, Resina, por deixarnos esa experiencia, gracias porque agora nos, dentro da nosa asociación, vamos a utilizarla e temos unha ferramenta moi boa para que a xente poda coñecer un poquinho máis de cerca realmente o que esta enfermedade mental. E sempre que teño ocasión, sempre pido, sempre que me poden dar a palabra, pido a colaboración por parte de todo o mundo, de que nunca escapemos da enfermedade mental como algo negativo, peligroso, sino todo o contrario, sempre persoas que teñen dereitos, que teñen necesidades máis que todos os demais, e que precisan realmente todo o contrario, necesitan apoio, necesitan axuda, necesitan comprendimento, necesitan un estilo que creo que queda plasmado na nosa asociación, que isto remato, donde tratamos de atender as persoas con un trato totalmente personalizado, próximo, que se sintan moi achegados por a nosa parte e que realmente o que queremos é que se sintan ben consigo mesmos e que se sintan ben cos demais, que é moi importante. A veces o vamos por feito, pero realmente unha persoa realízase cando realmente pode sentirse ben consigo mesmo e, sobre todo, con todos os seus redor e cos demais, e sentirse reconhecido. E isto sempre, pois, potenciando sempre as posibilidades, non o negativo, sino as posibilidades de cada unha das persoas que ali existe e que, todas as súas peculiaridades, principalmente positivas, para que se realicen como tal. Nada, hai moitísimas persoas afectadas, moitísimas. Me comentaban que, pues, dentro da unidade de saúde mental aquí de Gondomar, pues, nos daban datos cifras que eran realmente, pues, abrumadoras. 20.000 consultas, non sei se eran 20.000, pero bueno, 20.000 consultas que teña feito ao longo destes anos desde que está funcionando a unidade de saúde mental, unha media de entre 5 e 7 casos novos por semana. Iso é abrumador solo en Gondomar, Bayona e Nigrán. O que quer decir que é unha situación que afecta a moitas persoas, e digo, non só a esas persoas, sino a todos os alrededor, que se deteriora con moitísima facilidade. Gracias, Resina, moitas gracias. Tristeza, soledade, dor, moita dor, e o que eu que non leí, xa dixen a Resina, pero estou esperando para empezar a lerlo porque por tres motivos que me viñeron agora, tres flash que me viñeron agora a cabeza mientras estábamos aquí. Primeiro flash, eu entrei por primeira vez nun psiquiátrico, no psiquiátrico de Conxo, supoño que no ano que era psiquiátrico, o ano 70 de sei, algo así, para visitar a miña tía que estaba diagnosticada de demencia senil e que a mí morreu nunha situación de absoluta tristeza.
moitos anos máis tarde, entereime de que o que tiña a miña tía me decía sentencia que era un tumor cerebral do cal da mesma cousa que morreu despois do pai e a familia máis. Acordeime dun señor que, agora que estamos no bucle dos novos ciclos históricos e que volvemos 40 anos, estamos noutro mundo e hai esa final de un ciclo económico, político de 40 anos. Tamén hai acordoume agora un señor que se chamaba Franco Basaglia, estaban aquí falando o de Abelaiña. Franco Basaglia, seguramente que é un señor que nadie se acorda dele. Era un psiquiatra italiano que conseguiu en 6 meses baleirar un hospital psiquiátrico, non sei de onde, de Manta ou de Padua ou de non sei onde. En 6 meses mandou-nos a todos para casa, un Cristo, Dios. Franco Basaglia, un dos grandes reformadores da psiquiatría. E acordoume Conxo, anos 74, anos 75, eu era estudante de psicología, cousa que abandonei absolutamente taluana. Pero sí que aquel momento que tiña alguna relación con psicología clínica, con Conxo, onde tiña amigos, algúns deles viven, psiquiatras que viven aquí en Milán, e acordo aquela pelexa tan grande que houve, levada por máis ou menos 5 ou 6 psiquiatras de Conxo que conseguiron unha cousa que foi moi importante, que foi baleirar o psiquiátrico de Conxo de internos maltratados, amoreados, absolutamente tratados con total indignidade, pero non conseguimos ainda, 40 anos despois, que a enfermedade mental sea socialmente aceptada. Franco Basaglia baleirou os psiquiátricos, os mozos de Conxo, Antón Seoane, que se non me acordo os outros nomes, Antón como vive aquí e nos vemos, pois, conseguiron baleirar Conxo, pero non se conseguiu ainda que o trastorno mental sea aceptado, sea asumido por a sociedade e que sea asumido tamén por cada un de nós. É o difícil de facelo. Así que, en todo caso, desde aquí, desde o IEN, nos brindamos a Belaiña para que, se en alguna oportunidade podemos facer presente na sociedade un conflito e a dor e o sofrimento das persoas, contade con nos. E nada máis, só quería decir iso e agora deixo ya ao señor alcalde Fernando Guintián que clausure este acto. Convídanos sempre, sabes que sempre que podamos vir, iremos a estes actos, pola nosa parte, por suposto, non toda, pero si alguna colaboración terás desde a nosa parte. E bueno, xa sabes, se decía antes que intentamos vir a todos os actos que podemos, pero muitas veces pues, coincide, non se pode. Eso, no que respecta ao IEN, bueno, a veces sacamos esas colaboracións que estamos facendo. Que con respecta á presentación de hoxe, eu, a verdade, non sabía que viña, pero bueno, está ben, me gustou. Muchísimas gracias tamén polo convite, que fora por un tema así, a verdade, moi triste. Eu non sei se tengo moitas ganas de libro, lo sinto. Bueno, moi agradable, muchísimas gracias, creo que estuvo moi ben por parte de Abelaiña, por parte da